E de seguido vamos a falar con Sandra García Uzal, que é a xefa da sección de Servizos Sociais Básicos do área de Cohesión Social de Culleredo, que nos vai falar dun tema que está estes días de actualidade ou estará ata o 30 de xuño, o proceso extraordinario de regularización para persoas migrantes. Sandra, que tal? Moi bons días. Hola, bos días, Fran. Todo ben por aquí? Está o departamento estes días con moito traballo porque o Concello puxo en marcha 2 puntos de información nos servizos sociais do Burgo de Vilaboa. Hoxe mesmo estaba prevista a primeira das charlas informativas en múltiples para a xente. Hai moita dúbida sobre todos estes asuntos entre a poboación? A ver, a verdade é que sí, é un pouco, bueno, como sempre, cando sale algún proceso, e, bueno, ademais este proceso é un proceso que a xente levaba esperando moitísimo tempo, entón é unha oportunidade que teñen para, bueno, para regularizar e para digamos, poder empezar unha vida con normalidade. Entón, bueno, sí que hai moitas dúbidas, bueno, e sobre todo, bueno, pues a xente necesita unha resposta inmediata porque o plazo que teñen, bueno, é largo, pero ao mesmo tempo é corto. Entón, bueno, sí que é verdad que temos moita demanda de información, de os plazos, de como facelo, de onde conseguir documentación. Bueno, sí, claro, bueno, é un pouco o normal neste procedimento. Entonces, bueno, vamos intentando aclarar todo o que podemos. De feito, o que diste, hoxe temos a primeira charla informativa, que conjuntamente ca asesoría xurídica do Consorcio das Mariñas con Marta, nosa compañeira asesora xurídica, estarei eu tamén, pois eso, un pouco para dar a información xeral, para que a xente sepa un pouco en que consiste esta regularización, os puntos básicos, e tamén para logo decir a donde se teñen que dirixir para solicitar os distintos documentos ou donde se lles pode prestar axuda para todos os trámites. De feito, precisamente, ese é un pouquiño a información que tamén se vai dar nos puntos que hai nos servizos sociais, tanto no Burgo como en Vilaboa, porque ali se habilitaron, digamos, os lugares onde está a acudir estes días a xente un pouquiño, non? Sí, a ver, nós temos dous centros de atención de servicios sociais. Un está en Vilaboa, vale, e outro está no Burgo. Entonces, o que fixemos e o que estamos facendo é a formar neste proceso as persoas que temos na entrada e logo a todos os técnicos que van a intervir en todo este proceso de regularización. Digamos que as persoas que están na porta darán a información xeral e xestionarán a cita, digamos, co profesional que lle corresponda dependendo da demanda que fagan, vale? Ahora mismo as persoas que, digamos, van a estar ca información e ca emisión de certificados de vulnerabilidade, se foi o caso de máis, serán os técnicos, bueno, pues as educadoras, técnicos comunitarios, personal tamén ao mellor si é necesario, pois, do CIN, digamos que o que contempla este decreto de regularización extraordinaria é que calquer técnico da área, en este caso relacionado cos servicios sociales, pode emitir o certificado de vulnerabilidade. Entonces, como nós ahora mismo temos un problema de atención, vale, de demora nas citas cas traballadoras sociales, que son normalmente as que deberían, non deberían, pero bueno, porque son as que están traballando las masas educadoras con estas familias, pero bueno, ahora mismo as traballadoras sociales en principio vamos a intentar non saturarlle as asendas, porque estou falando de que as traballadoras sociales ahora mismo teñen unha demora nas citas que ao mellor se tives a pedir unha cita xa non xa poden dar hasta o mes de xuño. Si agora lles aumentamos esta demanda, claro, nos vamos fora da ruta. Entonces, bueno, creo que non vamos a ter problemas porque, bueno, o personal comunitario, as educadoras e todo o personal da área van a estar xestionando as citas tanto para prestar información, acompañamento na petición de citas, si necesitan certificado de vulnerabilidade se lles emitirá por estos profesionais. Entonces, bueno, temos un pouco esa estructura montada, é dicir, tanto en Vilaboa como no Burgo, calquer persona pode vir á recepción da área, o personal que vai estar ali, os compañeiros auxiliares de información ou administrativos lle xestionarán unha cita ca persoa que nese momento teña o primeiro hueco. O que sí que quero deixar un poquinho claro, vale, para que a xente o entenda, é dicir, o plazo é hasta 30
de xuño, ¿no? Vale. Entonces, esta regularización está pensada para dous grupos moi concretos, é dicir, para as persoas que foron solicitantes de protección internacional, vale, antes do día 1 de xaneiro, e para as que están en situación irregular tamén antes de 1 de enero de 2026. É dicir, calquer persona que antes de 1 de xaneiro haya iniciado calqueira dos trámites, solicitud de arraigo sociolaboral, socioformativo, todas esas non entrarían neste proceso de regularización porque xa teñen unha solicitude en marcha. O que sí que farán os compañeiros de estranxería e os do Ministerio, que van a ser os que resolvan, van a coller estas solicitudes e van a ter tamén en conta estos criterios novos que acaban de meter no decreto do 15 de abril. Entón, claro, porque a xente ven todo o mundo, é dicir, isto creen que, aínda que xa teña pedido un permiso ou unha solicitud feita, me vou a coller a esta porque esta vai a entrar máis xente, vai a ser máis corto. Non, é dicir, a xente que xa teña iniciado algún trámite en estranxería, vale, excepto os de protección internacional, sabes, que son os que entrarían tamén nesa regularización, non necesitarían facer ninguna nova solicitude, ninguna cita con nós, ni ningún procedimento. Polo tanto, isto sí que é importante que se queden tranquilos, porque sí que van a entrar igual na normativa ou nos criterios que están en este novo decreto, porque, bueno, aí sí que hai un pequeno lío. Igual que tamén decir que non todo o mundo necesita o certificado de vulnerabilidade. O certificado de vulnerabilidade só é nun dos casos, é dicir, se a xente foi solicitante de protección internacional, non? O que chamamos asilo, demais, protección internacional, non necesita certificado de vulnerabilidade. Se a persona antes do 1 de xaneiro ha traballado, vale, en algún sitio ou ha tido intención de traballar e ten o justificante, tampouco necesitaría o certificado de vulnerabilidade. E calquer persona que viva con fillos ou fillas menores ou maiores con discapacidade ou con seus pais, tampouco necesitan certificado de vulnerabilidade. O certificado de vulnerabilidade sería cando non entras en ningún dos tres supostos anteriores. Entón, que tampouco se agobien, porque claro, aquí todo o mundo pide certificado de vulnerabilidade. Nos entran por registro un montón de solicitudes. Cando non é necesario, non necesitan ese certificado. O que faremos agora tamén para que a xente se quede tranquila, como temos registrado a toda a xente que veu a solicitar información, que fixo a solicitud por registro, se lles vai a chamar individualmente, vale, un a un, desde cos técnicos da área, para explicarlles que non é necesario, que non esperen, que sigan o procedimento, que soliciten a cita que necesitan para presentar a solicitud e demais. Entón, quizá eso sea o que a xente máis lle costa entender, me imagino que por inseguridade, porque teñen medo de, bueno, esto lo dicen, pero luego a lo mejor no va. Entonces, eso sí que é importante recalcalo, que non é necesario o certificado de vulnerabilidade para solicitar, facer a solicitud neste procedimento, solamente nun dos supostos, dos 4 que hai. Entonces, bueno, isto sí que é importante. De feito, hoxe será o que máis se recalque tamén nas charlas estas informativas que teremos hoxe é unha, e o día 6 de maio ás 12 tamén en servicios múltiples teremos a seguinte, bueno, pues por a xente que se quede un pouco desconectada. Estamos a falar con Sandra García Uzal, a xefa de sección de Servicios Sociais Básicos de Cohesión Social de aquí de Culleredo, e estamos a aclarar moitas dúbidas sobre ese proceso extraordinario de regularización para que o Concello pues habilitou varios puntos de información e de axuda a tramitar as persoas afectadas. Estamos a facer estamos a preguntar, non? Quen pode solicitar, aclarar moitos puntos, e hai algúns condicións ou algúns, condicionantes que fan que algunhas persoas non podan solicitar. Se fala moito do tema de antecedentes penais. Me pregunta xente pola rúa, é o mesmo antecedentes penais que policiais? Cales son esas circunstancias que impiden que puidéramos solicitar a regularización, Sandra?
A ver, os requisitos generales é, primeiro, estar en España antes do 1 de xaneiro de 2026, vale? E teñen que acreditar que han permanecido de xeito continuado 5 meses antes da solicitude, vale? Entonces, para acreditar, digamos, esta residencia en España, é dicir, o normal é, bueno, si tes un padrón, pero moita xente non a podido empadronarse, pero entonces, bueno, sirven sellos de entrada de pasaporte, billetes nominativos de avión, justificantes que hayan feito de transaccións bancarias en algunha sucursal en España, bueno, hai moitas fórmulas, vale? Entonces, primeiro, estar en España antes do 1 de xaneiro, segundo, 5 meses de estancia antes da solicitud e carecer de antecedentes penales en España, no seu país de orixe e nos países que hayan estado residindo 5 anos antes da entrada en España. Eso é o que di o decreto, non? O tema de antecedentes penales está claro que o realizan os que teñen que realizar, o que ten que ver co Ministerio de Xusticia e tal, e logo tamén o que tamén recalca o decreto de non supoñer unha amenaza para o orden público, a seguridade pública ou a salud pública, que é cando se fala dos informes policiais, o sea, de seguridade policial. Entón, claro, é distinto unha cousa que outra. En principio, o que che piden son antecedentes penais. Si me imagino que o tema do informe policial vendrá no momento en que hai a lo mellor algunha cousiña que teñan que aclarar os organismos. Aí tamén estamos un poquito, é que isto, claro, como é todo moi reciente, me imagino que a medida que se vayan dando supostos, pois se irán aclarando tamén as dúbidas. Pero, bueno, o que marca o decreto é o tema de antecedentes penais e sí que fala claramente de non supoñer ningún risgo para a salud pública, nin para tal, que aí é onde intervén o tema policial por se houvese algunha intervención ou algunha cosiña que pudesen recalcar. Pero, bueno, serían, xa che digo, esas tres cousas serían un pouco as que estarían ahora mismo, serían necesarias para poder acceder a este proceso de regularización. E como xa dixen antes, non ter iniciado ningún outro expediente de regularización do tipo que sexa que estén todavía a resposta de estranxería, excepto os de protección internacional. Antes mencionaba, Sandra, me chama moito a atención porque tens moita razón. É dicir, o plazo é longo ata o 30 de xuño, pero a veces corto. É dicir, hai que darse prisa e hai que non darse prisa, pero sin pausa, non? Eu entendo que bueno, que claro, o gran problema eu creo que o embudo, como sempre, vai a estar nas oficinas que van a recibir, digamos, as solicitudes, que son oficinas da Seguridade Social, Tesorería, Seguridade Social, serían as oficinas de estranxería e en algunhas correos, oficina de correos, pero esas hai unha escrita, vale, para concellos de máis de 50.000 ou poñen unha por provincia e tal. Entón, eu creo que o gran problema vai a ser a agilidade coa que xestionen as citas e a cantidade de persoas que podan atender. É verdad que, bueno, en toda a información que hemos recibido do Ministerio de Migracións din que, bueno, que van a ir aumentando citas a medida que vexan que non son suficientes para chegar ao plazo, pero claro, date conta que o decreto publicouse agora o 16, entonces no 16 de abril, é unha cousa moi reciente. Entonces, bueno, ao mellor dentro dun mes sí que xa temos algo máis claro de como vai o tema. Ahora mismo, en principio, a apertura de plazo está aberto, tanto na vía telemática como na vía presencial. Xa che digo, claro, 30 de xuño, pois non sei. Porque, bueno, aquí a documentación que podan necesitar de España, pois, ben, seguramente se podrá conseguir nos plazos, pero date conta que, claro, que estamos falando de antecedentes penais de países de orixe donde, bueno, a administración funciona a outro ritmo diferente, cas dificultades que poidan ter. Entonces, bueno,
hai eso, que bueno, que se contempla, o decreto contempla que en caso de non conseguilos en tempo e forma, lles permiten facer unha solicitude a través da vía diplomática, vale? Aínda que non teña a mesma validez, pero sí para que presentar a solicitude, pero bueno, claro, aí estamos vendo que non sei que vai a pasar, se vamos a chegar en tempo, se non vamos a chegar en tempos, verémolo cando, xa que digo, que acabamos de empezar, entonces é todo moi reciente, entonces, bueno, veremos a Por ver eso que decía eu, pasa. non, o de non pausarse, non deixalo todo para o final, senón ir No, a facendo. ver, claro, sí, sabes que tamén é verdad que a xente, como se leva falando deste procedimento de regularización fai meses, a xente xa foi solicitando con antelación a vista de, sabes, de feito, imagínate, nos abriu o plazo o 16, bueno, sí, o 16, que foi cando se abriu a vía telemática, non, de solicitudes. O decreto se publicou o día 15. Nós temos solicitudes de certificados de vulnerabilidade de 2 meses para atrás, cando non podía, tuvemos que estar dando resposta de non podemos emitir o certificado porque non sabemos que é o que nos van a pedir porque non temos o decreto, é dicir, claro, ahora o decreto sacou un modelo que é o que hai que facer para a solicitude, pero a xente xa leva pedindo certificados de vulnerabilidade para o proceso de regularización sin haber salido o decreto que o regula. Entonces, a igual que han feito isto, tamén seguramente hayan solicitado xa os antecedentes penais e toda aquela documentación original que necesitasen do seu país. Entonces, bueno, ademais, bueno, tamén é decir, unha cousa tamén importante, é decir, as ONGs que están acreditadas porque están registradas na oficina de como colaboradoras coa oficina de extranxería, vale, que han habilitado, neste caso aquí en Culleredo temos a Mestura, vale? Entonces, esas organizacións ou esas ONGs tamén han feito un traballo previo importantísimo, porque tamén, bueno, tamén lles han axudado seguramente a preparar xa, aínda sin saber o que tiñamos que preparar, non? Pero sí toda esa parte. Entonces, bueno, hai que ver un pouco, pois, que vai a pasar. A ver como se vai manexando cos tempos. Non sei logo si o goberno, en este caso o ministerio, contempla logo facer, si ve que a cousa tal algunha ampliación, pois non o sabremos hasta que vayamos empezando a funcionar. Xa che digo, acabamos de empezar, polo tanto tampouco podemos ter unhos datos significativos. Eu creo que hasta dentro dun mes, que será cando falte outro mes, e vexamos un pouco que é o que ha entrado e o que non entrou. Claro. E estaba a falar Sandra dese esforzo e ese traballo das ONGs, pero a nivel organizativo en Culleredo para o persoal municipal tamén é un reto importante, non? É un esforzo. Sí, claro, xa che digo, ahora mismo as persoas, por exemplo, hai persoas que as traballadoras sociales xa non, o sea, a nivel de Hacienda sería inviable que, o sea, para poder entrar tendríamos que facer, bueno, pois, a ver, sería inviable porque sería asumir unhas citas que é complicado. Aquí a verdade é que, bueno, temos sorte porque temos un equipo, a ver, nunca é suficiente, pero é verdad que nos contamos, aparte de que as traballadoras sociales, que en outros concellos sí que non o teñen, pois eso, temos, imagínate, pois 2 pedagogas, 2 psicólogas, mediadoras o sea, xente que pode entrar no proceso, que, bueno, que va a facilitar que as asendas sean máis rápidas. Por eso, sí que lle digo a xente que non vai a haber problema, que van a chegar a tempo, que van a ter o que necesitan no tempo e forma, que non se agobien, porque se lles vai a poder dar resposta, porque, bueno, vamos a abrir moitísimas asendas de profesionais, sabes? Entonces, pero sí que é verdad que en concellos máis pequenos, vale, donde solamente están pues, a traballadora social ou educadora, pues claro, vai a ser inasumible, non, porque nos servicios sociais estamos acostumbrados a que todo chega aquí, sempre nos toca, é dicir, cada vez que hai algún proceso novo, pues, ou ben desahucios ou ventas, sempre veñen a parte de, sempre necesitan un informe dos servicios sociais, entonces sempre estamos acostumbrados a ir a carreiras, pero bueno, é complicado, sí que é complicado para a área asumir todo este proceso, sobre todo porque, bueno, somos a administración máis cercana e, polo tanto, debemos dar
non solamente emitir o certificado, sino acompañar en todo o proceso, sabes, desde a primeira información, a si necesitan unha solicitude de cita, a saber onde teñen que pedir a documentación, entonces, porque non é solo unha cita para xestionar aquela xente que necesite un certificado de vulnerabilidade, non? A nosa intención, igual que a de todos os compañeros na área do social, é, claro, facer un acompañamento desde o principio hasta a solicitude. Entonces, eso, claro, conleva, sobre todo porque, bueno, estamos falando de persoas que veñen dos países diferentes, con unha organización administrativa completamente diferente, que están un pouco perdidos en a donde dirixirse, como dirixirse, a parte telemática ten as súas complicacións, porque tens que acceder a través dun certificado digital, que aos ser irregulares non o teñen. Bueno, hai un montón de cousiñas que van, claro, bueno, pues sí, vamos a ter, bueno, non nos vamos a aburrir, de verdad que, pero bueno, aí vamos a estar, e por eso sí que quero transmitir tranquilidade a xente de Culleredo, porque, xa che digo, van a chegar en plazo a documentación que necesiten por parte da área, o sea, eso sí que quero deixalo claro, xa che digo, a partir do luns, o que diremos na charla hoxe, non? Hoxe aclararemos un pouco todos os conceptos, que a partir do luns calquer persoa xa pode pedir unha cita, porque van a estar abertas as asendas de todos os profesionais que van a atender neste proceso, tanto en Vilaboa como no Burgo. Horario, imagino, de atención, horario dos servizos municipais. Sí, de 9 a 2, en principio, bueno, se houvese que facer algunha cousa máis porque non fósemos capaces de asumir, pois veríamos como nos podemos organizar. Pero bueno, eu creo que non vamos a, o sea, que vamos a poder atender toda a demanda en tempo e forma, pero bueno, nunca sabemos porque isto hasta que empezamos non o temos controlado, pero bueno, temos opcións B sempre, vale? É dicir, de incluir a máis xente ou a incrementar horario, pero digo, é un pouco transmitir eso, a tranquilidade de que van a ter a documentación, o sea, o certificado de vulnerabilidade, que sería a única documentación que non podemos aportar, e tamén a información necesaria. O sea, que, bueno, eu creo que non vamos a ter, que vamos a poder dar resposta. Se non, pois veríamos. Parece que non nos queda nada no tinteiro. Haberá moitas cousas que o mellor a persoa que nos escoita pois está dicindo, como non lle preguntas isto, como non lle preguntas o outro, que o pregunten precisamente cando pidan a cita, que vayan, claro, e todas as dúbidas as van a aclarar, non? Claro, sí, a ver, nas charlas informativas se van a aclarar un montón de cousas, o sea, que hoxe animo a xente que non se haya dado por enterada que hoxe ás 12 estaremos no auditorio de servicios múltiples, vale? Bueno, ahora que emitimos a entrevista xa terá pasada a conferencia, pues na seguinte, pero es queda a dos 6 de maio, en principio o 6 de maio, non? 6 de maio, sí, señor. Hai 6 de maio ás 12 tamén no auditorio. E se non nada, dirixíndose a calquera das oficinas, tanto do Burgo como de Vilaboa, ao persoal que está na recepción, na entrada, e solicitar unha cita co profesional que lle toque. Entonces non hai, eu creo que queda con eso podríamos a resolver todo o procedimento. Pois a Sandra García Uzal, a xefa de servicios da sección de servicios sociais básicos do área de cohesión social de Culleredo, moitas grazas, moito ánimo a todo o persoal, porque é un reto importante, decir, o tendes todo ben masticado, ben preparado, pero lóxicamente pois o traballo vai ser importante e moito éxito. Gracias. Bueno, pues nada, graciñas a ti. Hasta logo.